O domingo 5 de xullo, o Concello de Ponteceso, coa finalidade de promocionar a actividade física saudable a través do atletismo, organizou a segunda carreira pedestre PRG 148. Esta proba forma parte do terceiro circuito provincial de carreiras populares da Deputación da Coruña 2015. Gran resposta e excelente nivel o exhibido polos atletas nesta proba que, con saída de meta na Praza do Relleno, se desarrollaba por un percorrido que transcorría en parte pola ruta de senderismo PRG 148, a carón do río Anllóns. Javier Couto, da Concellería de Turismo, nos explica o porqué da denominación da carreira. Nome PRG 148, é a segunda carreira PRG 148 de Ponteceso, que é o código da carreira, perdón, código da ruta de senderismo homologada que temos en Ponteceso, que vai desde Ponteceso, pasa por Valareso, un precioso recorrido a carón de Monte Blanco, río Anllóns e hasta Corme, e co cal a parte desta carreira pasa por 3 km a carón do río e polo entorno natural. A proba raíña estaba programada para as 10 da mañá, na que tomaron a saída cerca de 200 atletas. A hora era axeitada para correr, aínda que logo se deixaría sentir a calor. Aínda que na primeira parte da proba os dous favoritos, Asís Fati e o arxelino Abdelkader Bouguerrouf, estiveron acompañados polos coruñeses Javier Tourís e Ramón Serantes, Fati e Abdelkader asumiron o mando en diferentes momentos da etapa. Na parte final, unha molestia física de Asís deu uns metros a Abdelkader, que aproveitou para dar maior ritmo de subida e así asegurarse a primeira posición. Fati intentou no descenso, tendo que conformarse co segundo posto. Javier Tourís, do Coruña Comarca, entraría en terceira posición. Estas son as impresións do gañador. Bueno, hoy he ganado la carrera, estoy muy contento. La carrera fue un poco dura, pero al final tuve que gestionarla bien y la gané. Bueno, agradezco mucho a la gente que organizó la carrera y también a mis patrocinadores, a la tienda Maratón, a Rincón de Tonecho, a la Sierra Pousada y a mi entrenador Vicente Veiga. Y espero regresar el año que viene. Se na categoría masculina a dúbida decidiuse na parte final, na feminina a pontecesana Priscila Suárez foi de menos a máis e puido superar as súas rivais. Priscila sería a primeira na liña de meta, superando en casi un minuto ao atleta do club Os Muditos de Carballo, Vanessa Lafuente. Terceiro posto para Eusebia Maldonado, que segue sumando puntos para o circuito. Priscila Suárez coméntanos a súa experiencia en Ponteceso. Soy de Ponteceso y he venido a esta carrera porque soy de aquí y tenía que venir. Dar las gracias a toda la organización, que lo ha hecho muy bien. El recorrido fue estupendo, todo por zonas muy, muy particulares de Ponteceso, el Malecón, la Agra de Tella, la Agra del Couto y bueno, felicitar a todos y al Ayuntamiento de Ponteceso. Rematada a carreira dos maiores, a continuación tiveron lugar o resto de probas para as diferentes categorías incluídas na clasificación do circuito de Diputación. Os xuvenís e cadetes sairían ás 11 da mañá, a distancia a percorrer 2400 metros. Carlos Baliña se impoñería por só un segundo a Javier Rodríguez. En mulleres, triunfo para Lucía Suárez, do Club Atletismo Noia. En categoría infantil, o primeiro en percorrer os 1800 metros programados sería Óscar Farinos, vencendo ao sprint na mesma liña de meta a Miguel Pose. Duelo similar ao vivido na carreira de Benxamíns entre Daniel Estramil, primeiro, e Sergio Soto, ambos os dous co mesmo tempo. Tras o remate da proba, Marcos Varela, concelleiro de Deportes, coméntanos a súa satisfacción polo desenvolvemento da proba. Estamos aquí no remate da carreira, da segunda edición aquí en Ponteceso, pola cal o Concello colaboramos no tema logístico. Están moi contentos, bueno, coa participación, un gran número de participantes, e do tema da organización non temos nada que destacar, nada negativo, todo correcto. Nada, agradecer a todos os patrocinadores, a Federación e a Diputación e toda a súa colaboración. Remedios Varela, técnica de deportes do Concello, fai fincapé no traballo dos voluntarios para levar a bo termo este tipo de eventos. A verdade é que estamos moi cansos porque ese foi o resultado final, o produto dun largo traballo de solicitudes, permisos, logística, casar un lote de traballo. Hoxe sen voluntarios, sen axuda, non poderíamos estar aquí. Eu represento o tema laboral, pero aquí hoxe contamos con moitísimos voluntarios a través da Corporación de Protección Civil e gracias a eles, a verdad, saliu adiante a carreira. Finalmente, falamos co alcalde Lois Carballido para dar remate a esta reportaxe. Quiero agradecer a la Diputación Provincial, a la Federación de Atletismo y a todos los voluntarios y voluntarias que han pasado aquí una mañana de domingo desde muy temprano y toda la semana trabajando y meses de preparación para conseguir que esta carrera haya sido un éxito. Ponteceso tiene unas playas estupendas, tiene unas sendas, tiene un malecón para correr. Os invito a que vengáis a Ponteceso, que vengáis a la carrera del año que viene y que disfrutéis de nuestro paisaje, de nuestra gastronomía y que disfrutéis de lo que es la carrera, de lo que es el deporte. El deporte es salud y el deporte también es cultura y el deporte es sociedad. Hoy todos los niños que han estado aquí se han marchado con su medalla, con su trofeo, con sus contactos y eso es lo bueno del atletismo. Nada más, quiero invitaros a que vengáis a Ponteceso, que conozcáis Corme, que conozcáis Ponteceso y todas sus parroquias y todos los sitios que hay preciosos para pasear y para correr. Bienvenidos a Ponteceso.